Ri moito. Rir moito. Ti riste moito no Eu teu día a ríome día? moito, si. Eu trato de levantarme pois sempre moi positiva e eu río sempre que teño pois no meu entorno, non? Pois esa alegría, ese optimismo, para min é a mellor felicidade, non? Lóxicamente, rirme, bueno, pois en moitos momentos, non? Cando estás ca familia, cos compañeiros, cos veciños, eu intento levantarme cada día feliz. E, sobre todo, agradecer, pois, o afortunada que son. Eso creo que é importante que cada un nos levantemos con ese optimismo. Entonces, río moito, sí. Río moito ca miña filla, río moito ca miña familia, río moito cos meus compañeiros da vida, do goberno, porque digo do goberno porque paso moitas horas con eles, entón, pois tamén, pero, bueno, son feliz. Es feliz. Son feliz. Es feliz e mostras, bueno, polo que podemos ver, unha actitude moi relaxada, positiva. Cal é o... Relaxada gustaríame máis. Relaxada gustaríache máis, non? Sí. Pero, bueno, a veces os tempos, o reloj, as agullas do reloj van un Tempos, pouco. claro. Os tempos me presionan un prazos. pouco. Os prazos. Hai que vivir, é difícil vivir sempre baixo presión, sempre baixo presión. Sempre correndo. Sempre correndo. Sí, eso quizás sería algo que me gustaría cambiar. Sí. Non sei se que o día tivera máis horas, non sei se o meu ritmo fora pois de outra maneira, ou tamén ao mellor é a miña maneira de ser, que, pois, decía antes, eu se pudera facelo hoxe non quixera facelo mañán, e é algo que levo. Entón, a veces faime tamén que eso sexa, que sempre parece que estea a correr.